Esta é a nova imaxe que ofrece a antiga casa consistorial de Portas. O inmoble foi obxecto dunha fonda reforma para darlle unha segunda vida, convertendo nun lugar máis funcional para o uso veciñal. Na reforma investíronse 231.000 euros, financiado ao 100% pola Deputación de Pontevedra. É moi gratificante para un servidor público estes proxectos que os ves no papel e logo son unha realidade. Unha realidade que ven a pôr de manifesto o moito traballo que hai detrás, as boas ideas que están en torno a isto e chegados a este punto o momento que se abre para que todos poidades disfrutar. A intervención centrouse na rehabilitación deste antigo inmoble para convertelo nun edificio eficiente no ámbito enerxético, cunha nova cuberta, novas portas e ventás e con calefacción e ventilación para afrontar as temperaturas baixas ou altas. Aquí tuvo que haber moitos quebradeiros de cabeza. Moitos quebradeiros de cabeza. E que lle darades solución, pois, como presidente da Diputación, é algo que vos agradezco porque son das cousas que axudan a construir provincia. Logo, agradecemento públicamente ao alcalde e ao seu equipo. Captar, conseguir fondos para pôr en valor edificios de titularidade municipal é un traballo arduo e difícil, pero eles o consigue. Coa inauguración da antiga casa consistorial de Portas, rendeuse homenaxe a unha figura histórica pro Concello e o municipalismo de Galicia. O inmoble leva agora o nome de Concepción Pérez Iglesias, coñecida como Dona Concha, a primeira alcaldesa da historia de Portas e de Galicia. Temos que poñer en valor o que fixo esta muller na época que foi alcaldesa. Hai que pensar que naquela época a muller non tiña dereito ao voto. O sea, hai que poñerse naquela época. Unha mestra que veu de Santiago para Lantaño a dar clases e que se convirteu en alcaldesa todos esos anos. Entonces, é a primeira alcaldesa de Galicia, dicen que de España algúns, pero bueno, se non é das primeiras de España. E creo que hoxe, aparte de renovar este edificio, poñendo o nombre a este edificio dela, facemos un reconocimiento á labor da muller en xeral. Logo desta reforma, o edificio converterase nun centro polivalente que acollerá actividades sociais, culturais e comunitarias.